Comenzamos coa roda de prensa de Iago Iglesias, a esta hora da Sociedade Deportiva Compostela. Pedí turno de palabra, cando queráis. Iván. Bueno, Iago, despois de tantos mazazos nos 2 anos anteriores, agora por fin se consigue. Que lle dixetes aos xogadores ao entrar ao vestuario, primeira vez que volvedes despois do ascenso? Bueno, pois prácticamente o falamos todo fora, xa, non hai moito máis que dicir. Eu estou orgullosísimo de todos e cada un deles, non só deles, sino de todos os xogadores que pasaron ao largo destes 4 anos pola sede de Compostela. O triunfo de hoxe parte tamén é deles, moita parte é deles. Eles en algún momento fixeron que o Compostela fora para arriba e que hoxe xa é o equipo que é en segunda B. Sobre todo o que lles estaba dicindo agora é que parte de conseguilo, evidentemente que o conseguimos ca nosa filosofía, ca nosa idea. Creo que o seu Compostela foi perfectamente recoñecible. Si algo se nos achacou a semana pasada era que só xogáramos como xogamos habitualmente a primeira media hora, cando metemos o 2-0 que pasamos a outro guión que, por certo, este ano melloramos moitísimo, e anos anteriores pois moitos falaban de que o Compostela non sabía defender, pero hoxe creo que dende o principio hasta o final fomos o Compostela recoñecible, Compostela xogando en campo rival, Compostela de posesións largas, Compostela que somete ao rival, inda por riba pois este rival, non? Evidentemente eles póñense por diante e bueno, resguardan un pouquiño o marcador, pero incluso co 1-1 eles tendo que dar un paso adiante, creo que fomos un equipo moi solvente. Co 0-1 chegaste a temer que se puideran torcer as cousas? Home, evidentemente, cando non é o guión esperado, non? Cando ti, ao largo dunha semana, cando ti preparas os partidos ou o plan estratégico de partido, sempre valoras que cousas fai ben o rival, tanto a nivel colectivo como a nivel individual, e por onde ti lle vas a facer dano. Neste caso, o noso Compostela, despois destes 4 anos, somos un equipo que nos caracterizamos por sempre ir a polos partidos, centrarnos máis nas nosas nas nosas virtudes máis que no rival. Entonces, claro, o noso plan de partido hoxe era algo parecido ao da semana pasada, pero evidentemente o rival é totalmente distinto. Ao final o marcador queda como o resto do ano, 2 equipos moi parexos, non podía ser doutra maneira. Optamos por unha idea, sobre todo, con un xogador en concreto, que é o de cambiar a Hugo San Martín por Brais Abelenda, para buscar unha serie de cousas, porque tamén preveíamos que iba a xogar Portela en vez de meter a Germán de carrilero, en vez de William como a semana pasada, e buscamos outras cousas. Empezas perdendo, non é o guión que tes, pero temos solucións, e creo que o equipo, sin perder a identidade, explotou esas solucións, e unha vez máis, pois cando nos puxeron contra as cordas, sacamos orgullo, sacamos raza, como moitos outros partidos, e fomos quen de canto menos empatar, ainda que creo que en número de ocasións tamén tuvemos máis que Ourense. Unha última por a miña parte. O Compostela volve a segunda vez, xogará a segunda vez ano que ven, con Iago Iglesias no banquillo. Paso pregunta, vamos a disfrutalo, pensamos no día a día, evidentemente despois de 4 anos por fin podemos cerrar o ciclo, no sentido de que queríamos chegar a un punto no que conseguíramos o ascenso ca nosa idea clara, que a nosa afición se sentira orgullosa do que o equipo fai no campo, e a partir de aí non penso máis alá. Hai tempo para pensar neso, quen sabe. Bueno, evidentemente eu quero estar en segunda B, quero seguir crecendo co equipo, pero haberá que sentarse, haberá que falar, a ver que idea ten o club, e a partir de aí pois ir pensando no ano que ven. Pero agora mesmo hai que pensar nesto, hai que disfrutalo. Robert. Nos Carlos Carballo, defensores da Regalega para Santiago, a nivel particular, se poñen agora nunha balanza, ledicia ou liberación persoal, con que te quedaría? Non, as dúas cousas. Ao final, evidentemente, nos chegamos aquí ca idea de facer un Compostela competitivo, un Compostela recoñecible, un Compostela que todos os rivales tuveran medo, evidentemente para ascender a segunda B. Gustounos un pouquiño máis que outros equipos, pero creo que non estuvemos na categoría de paso. Creo que
hai que disfrutar do proceso, hai que disfrutar do camiño. Eu boto a vista atrás os primeiros recordos que me veñen campos de terra, campos de erva sintético. Levo 14, casi 15 anos adestrando, pasei por todas as categorías hasta aquí, e por fin son quen de dar o paso ao fútbol semiprofesional, non? Polo menos ascender, non sei se estarei ou non estarei o ano que ven nesa categoría, pero polo menos ascender, e sobre todo cunha idea moi clara, moi recoñecible, que nos primeiros anos nos deron paus por todos lados, e agora creo que a envexa de moita xente, non? Eu non podo estar máis ledo, non podo estar máis orgulloso. A balanza é 50-50, pero sobre todo a parte de ledicia, que aunar todo, é unha idea, unha filosofía, un proxecto. Iago Iglesias, non só Iago Iglesias, senón Alex Otero, Rodrigo Veiga, Pablo Castro, Manuel Castiñeiras, que lle dou as gracias por encima de todo, porque o ano pasado, cando quedamos eliminados contra o Alavés B, eu tiña as miñas dudas de seguir, había cousas para salir. El me convenceu de que seguira un ano máis, e un ano despois por fin o conseguimos, e a afección do Compostela pois que disfrute hoxe, que xa ten o seu equipo de volta en segunda B. Iago, cando chimbra o colexado, ao minuto 100 de partido, esa imaxe un pouco do partido, ti quedaste plantado, chorando, que che pasa? A tua imaxe... O que che digo, recordos de bueno, da familia, neste caso da miña muller e da miña filla, que son as que pois sufren todo isto, a que en anos anteriores pois me levantaron deses golpes tan insustos, por decirlo así, desas eliminacións. Penso en todos os campos polos que pasei desde que empecéi, en todos e cada un deles. Penso nos máis de 800 adestramentos que levamos encima con este equipo. Penso nos máis de 150.000 kilómetros que lle levo feito o coche de Ribeira a Santiago Ribeira desde que eu estou aquí. Penso en todos esos playoffs que xogamos e que non fomos quen de finalizar. Penso en todo o que ten que ver con situacións non só do día a día, senón, bueno, todo o que pasou ao largo destes anos. Esa Copa Federación que gañamos este ano, esa Copa do Rei, que pasamos 2 eliminatorias hai 2 anos, penso no Campeonato de Liga de hai 2 anos, en todos eses xogadores que estuveron aquí, que non puderon disfrutalo. Son moitas cousas, pero sobre todo, de onde veño. Eu veño de abaixo. Si a min algo me caracteriza, é que teño moitísima ilusión por chegar o máis arriba posible, moitas horas, moito traballo encima, e sobre todo a humildade. Creo que este equipo foi un reflexo do que é o seu adestrador, ou o seu corpo técnico, non? Eu hoxe quero darlle a noraboa a Rodrigo Veiga, a Alex Otero e a Pablo Castro, xente que está día a día comigo. Isto non é só o meu, evidentemente, é de todos. Eles pois tuveron moita parte de culpa nesto, e sobre todo vou incidir na figura de Alex Otero, que é o que leva máis tempo comigo ao largo destes anos na parcela de preparación física, e a semana pasada directamente atacaron moito desde fora de que o equipo non estaba ben físicamente, e hoxe nunha semana non se colle a forma. O que pasa que, bueno, isto é fútbol, hai dinámicas, bueno, toda a miña forza para eles, nada, estamos en segunda B. Iago Iglesias, sou Carlos do Barbanza Deportiva, noraboa polo ascenso. Gracias. Hoxe o Barbanza era máis compostelonista que nunca. Certo. Que lle dirías a todos estes equipos que hoxe che mandaban a súa forza desde Noia, Moitos, Paneira, Ribeira, moitos. Puebla? Que lle dirías a todos Moitos. estes equipos que hoxe son orgullosos dun ex-adestrador seu que está en segunda vez? Pois que o primeiro que pensei cando todo isto rematou foi neles, se non neles directamente, en personas directas, en todo o que engloba a contorna do fútbol barbanzán, en todo o que engloba o fútbol da comarca de Santiago, en todos os sitios onde adestrei, e sobre todo pois tamén en toda esa xente que, bueno, o ser tamén profesor na escola de adestradores, pois todos eses adestradores que comezan desde abaixo, que se van formando
e que se eu estou aquí, se eu o conseguín, eles tamén o van a conseguir. Traballo, ilusión, humildade, para adiante. Sí, é certo que hoxe recibín moitísimo agarimo desde a zona de Barbanza, desde a zona de Ribeira, non só alí, sino de todo Galicia. Creo que este equipo tamén o conseguiu estes 4 anos en terceira. Ser un equipo que lle gusta a xente de Galicia, que bueno, os feedbacks e información que recibimos desde fora é que xa o merecíamos, que este ano sí ou sí iba a chegar, e aquí está.